O Departamento de Servizos Sociais no IES está ultimando a posta en marcha dun novo servizo de estimulación cognitiva. O servizo está dirixido a persoas maiores de 60 anos, con ou sen deterioro cognitivo. Será impartido por unha psicóloga e terá unha duración de 2 horas á semana, a realizar no propio domicilio da persoa solicitante. Realizarán actividades que favorezan as capacidades cognitivas, como é a atención, a memoria, a linguaxe, de coordinación ou de entrenamento das actividades da vida diaria. Este servicio tamén será importante para que as familias teñan un momento de descanso. Este taller enmárcase dentro das actividades que organiza o Concello de Prevención da COVID e virá dar resposta a unha necesidade que coa chegada da pandemia se veu suspendida. Por prevención, as persoas maiores non desenvolverán prácticamente ningunha das actividades que promove o Concello mediante as asociacións colaboradoras. Para nós é moi importante que este traballo que se realizan nos talleres servía para a estimulación mental e física teña unha continuidade. Dende o Concello fan un chamamento a participar na actividade. As persoas interesadas neste servizo xa poden realizar a súa correspondente inscripción nos baixos do Concello. O prazo estará aberto ata o vindeiro 30 deste mes de outubro. Agardan cubrir un mínimo de 30 prazas.